Ola a todos, xa sabedes que os da Lalá de vez en cando gustarnos afastarnos do mundanal ruido para chegarnos a sitios onde a vida transcorre máis en paz. Sitios como este. Estamos na Lagúa, en Asturias. Aínda que aquí nada é completamente asturiano, nin nada é completamente galego. Nótase na lingua, na paisaxe, na arquitectura e, por suposto, na música. Hoxe queremos presentarvos a un home que percorreu as festas e polaviras de toda esta zona, tanto as galegas como as asturianas. Chámase José de Gregorio, ten 75 anos, dixéronnos que era tímido, sobrio, que lle custa abrirse cando non ten moita confianza, pero nós ímolo intentar, porque queremos que José nos fale da vida, do vento, do frío aquí, dos invernos, de como eran aquelas festas, que nos fale da avoa María e de mamá Elvira que lle enseñaban romances cando ele era un neno pequeno, e por suposto queremos que José de Gregorio nos toque a gaita, porque ten un xeito moi peculiar de tocar entre Galicia e Asturias, unha vez máis. Estamos a piques de empezar, imos buscar a José e xa estamos todos, quedades? Seguro que algunha vez vos preguntaron iso de a quen queres máis, a teu pai ou a tua nai? Pero, amiguiño, iso ten difícil resposta. Un libra no seu interior unha loita infinita entre dous cariños, entre dúas forzas tan poderosas que por moito que pelexemos, nunca acabamos de ter a resposta correcta. Pois iso mesmo ocorre ao protagonista de hoxe. Mirade, estamos no Principado de Asturias, pero só a 400 metros de Galicia. É dicir que estamos en riba dunha desas liñas dos mapas, na fronteira. Por iso aquí na Lagúa a vida transcorre entre dúas forzas. As pensións veñen de Asturias, pero o panadeiro ven da Fonsagrada. A contribución pagas en castelán, pero as cantigas en galego. E aquí viviu toda a vida José de Gregorio, gaiteiro formado nas festas entre galegos e asturianos. Nin tocan aberto nin empechado, sabe tonadas asturianas e romances galegos. Por iso, cando lle preguntan cal é a súa patria, rise e dubida antes de contestar, porque para el ter que decidirse por Galicia ou Asturias é como preguntar aquelo de a quen queres máis, a teu pai ou a tua nai. Vou a Asturias, cando vamos a illas, todo igual. Se vou a Galicia ou vamos a Lugo, como sepan que estou por aí e saben que toco a gaita, mira, a gaita é o deles. Pero ao último hora igual uns que outros. Somos todos parecidos. Gallegos e asturianos, primos e hermanos. O vento do sur é desta parte, e é moi bruto. Ben manso tamén, pero cando ben maliciado, bastante mal, Bastante mal, porque botanos hasta cos tetos das casas. E temos que ter moito cuidado. E moitas veces non podemos subir ao teito aunque queiramos, porque levantan unhas bardas, é como se pode a persona. Hai que deixalo que Dios mande. Notades como cambia o son ao meterse dentro? Pois nesta palloza asturiana que reconverteron en cuadra, naceu hai 75 anos José de Gregorio. Aquí cos papás e cos irmáns, José sentíase protexido. Xa vedes que é moi parecida ás pallozas galegas, porque cando hai que cobillarse do vento e do frío, dá igual que vente por Galicia que vente por Asturias. Pasábase frío, Bastante. Tes así recordo de pasar frío? Home, bastante, porque caían malas xeadas, e as xeadas eran moi frías. Despois a neve, hasta que a media tarde, non derretía. Estaba todo en bloque
de neve. Cantos días podía estar nevado aquí? Temos ido a 2 meses de neve. A 2 meses? A 2 meses. É que mamado unha vez que nos enfermara, había unha nevarada grande, e para vir o médico, tuveron que xuntarse aquí uns 6 ou 7 pueblos e uns tratores para que chegase o médico aquí, que senón non daba chegado. En que traballabades, os nenos? De labradores. De labradores. Botando cosecha de patacas, de pan, de trigo, e era o que se botaba daquela. Ti tiñas unha boa María, creo que era. Mi abuela, sí. E tu nai Elvira. Eso mismo. Eu creo que elas cantaban. Sí, algo deso dicía. A abuela cantaba moi ben, dicía. Mamá tamén, e se iba a chamar, tamén cantaba ben. Que cantaban? Cantaban romances daqueles que se cantaban? Sí, daquelas cancións de antes. E ti non sabes un anaquiño para cantarme? Home, aquela bella zarapallosa, deu-me leite na conca de xosa. A cuchara era furada, todo era unha zarapallada. José, como persoa, pois é un home entrañable, porque, ben o vedes, é cariñoso, é agradable, é un home apreciador, entón, pois, nunca ten unha mala palabra, sempre ten unha cortesía. Técnicamente, é que é un home que ten un coñecemento enorme sobre todos os sucesos musicais da zona. Viviu sempre aquí, estuvo sempre vinculado á música, sabe moitísimas cántigas, estuvo presente en moitísimos bailes e como é un home que estuvo, xa digo, vinculado á música dende que era moi novo, pois pode dar razón de todos estes fenómenos. A muller de meu irmão chamañe regaladiña, cuantos regalos me deche, señora cuñada mía, aquela bella zarapallosa deu leite na conca de xosa. A cuchara era furada, todo era unha zarapallada. Por sorte, os tempos na lagúa cambiaron moito. Antes o pan podía non chegar, pero agora xa vedes, chega pitando. Dos 5 irmáns que ten José na casa en Asturias só quedou unha, Raquel, a morena. Anque de cada pouco ven a velos María, que casou cun galego e agora vive en Galicia, na Fonsagrada. Para José ter as irmáns cerca é un apoio fundamental. Tes 5 irmáns, os homes marcharon casi todos para Bos Aires. Sí, sí. E ti querías ir? Sí, de linda gana. Por que querías ir? Pois, mira, dunha que temos aí unha familia que tiñamos aquí en España. De outra que tiño os irmáns, esos non son maiores que eu. E de outra que despois que a idea era de que fóramos todos para Buenos Aires. E a ti quedouche pena de non ir polo mundo? Sí, pero non dos irmáns. Bótalos moito de menos, non? Hombre, por favor. Agora xa está un efeito, pero dunha cando ven é unha alegría. Quieto, meu. Toma. Vem. Vai. Cando coñecemos a alguén, moitas veces preguntámoslle onde naceu. Inconscientemente buscamos unha referencia.
porque os lugares marcan as persoas. E cando oímos falar a José de Gregorio, percíbese de contado a influencia das terras fronteirizas. Seguro que xa notastes a fermosa mestura que ten cando fala. E na música, José toca con notas galegas ou asturianas. Esta é unha zona de montaña dura, onde a gaita, polo papel que cumpliu sempre, pois ten moita importancia como instrumento para bailar de acontecimientos sociais, as misas, procesións antiguamente e moitas outras cousas. Os gaiteiros tiñan que tocar na misa, na procesión e despois facer a festa. Despois facer a festa. Sí. Eu festa non quería ningún. Por que non querías ir? Non quería ninguna porque son un pouco nervioso e para tocar a misa non volía. Para tocar a misa? Para tocar a misa non volía. Por que? Os toques, porque son un pouco nervioso, non adivinaba a tocar. Pero pasouche algunha vez? Pasou, sí. Unha vez aí chamámoslle San Martín de Arroxo, non podían tocar a misa tampouco. Quixen tocar, pero non pude. Despois sí, a procesión, sí. Tocábase no medio da misa, dentro da iglesia? Sí, sí, sí. E na procesión tamén? Entón, por que podías tocar na procesión e na iglesia non? Pois non podía, porque non sei que era o que me pasaba. Porque vi as cobras e había máis xente que miraban tamén para mí e ríanse. E a xente ríanse todos de mí. E non podía, e algo había que fazer. Terábanse uns nervios e os dedos tiasos e ala. Pero non pensedes que José era o único que se lle quedaban os dedos tiesos e se poñía nervioso naquelas misas. Sería o fervor relixioso ou o sentimento dos sons, pero contan os veciños da Lagúa que moitos fiéis rompían a chorar da emoción cando oían tocar a gaita na igrexa os días de festa. Pero é no baile. Conseguían as jotas e as molineras que tocaba José facer bailar a las mozas asturianas de la Lagúa. Home, sí, que remedios quedaban. Tienen que bailar, carajo. Bailaban ben, nos seus anos bailaban che vento. Esas dúas bailaban che ben. Suelto e agarrado. E cando se facían de noite, como volvía o gaiteiro? De noite había que volver de noite caminando outra vez. Porque temos a que hora? A que hora acababan pola vila? Iso dependía. Había varios pueblos que escuadra pola unha, as dúas, e escuadra outra hasta as 4 ou as 6. As 6 da mañán? Hasta, non? Estaban as mozas e os mozos ali hasta as 6 da mañán? Hasta as 6 da mañán, do Vilar da Cuiña, toquei un día, unha vez, unha despedida, hasta as 6 da mañán, e cando cheguei para casa, arriscaba o día. E teu pai que che dixo, ora durme toda a mañán e descansa? Ai, sí, ó. Non pasaron 10 minutos, e arriba a faena. Ai, contame esa historia que me dixeron a min que lle pasara a un veciño teu que se chamaba Manuel. Contame esa historia. Era un vicín desta casa de que arriba, tamén tocaba a gaita. E unha vez viña de tocar dunha festa aquí da parroquia deste outro lado, de monasterio. E o último pueblo que pasaba, había que subir por un barbeito, e o barbeito estaba cerrado de parede. E ao subir a parede había 3 lobos tras da parede. E entón, así, viu os lobos, e plantouse na parede un rato e botou un cigarro, e os lobos ao ver que encendía as cirillas, que xa nos espantaron un pouquinho. E dixo, bueno, mente me duren as cirillas, teño que ir encendendo por aí adelante, a ver se mentes tanto me van deixando ir chegando ao pueblo ou dar de voces, aunque sea. Bueno, que medo. E bueno, pero conoces que vai baixar para baixo, conoces que apretou un pouquinho o fole, e ronca o roncón de atrás. Ai, me cago en Sevilla, os lobos ao sentir o ronco, ao sentir a gaita, eu non se acompañe. Colleron medo. Non había tierra que lles chegase.
Bueno, dende aquí mismo, a raia mismo, como lhe dixen antes, pola parte do río para aló, porque aí abaixo, na vaguada fonda, vai un río, que é o río Navia. A que a diferencia que defende daquele pueblo, de Asturias e Galicia, é aquele sendeiro que pasa por riba, que é un cortafuegos. Para aló é de Asturias e para cá é de Galicia. Despois está aquele outro pueblo de enriba, que é de Santiso. Aquele tamén depende, aquele é de Galicia, hasta non sei. Non, é de Asturias tamén. Só de pensar a de veces que tivo que subir e baixar José por estas montañas, xa cansa. E nin con esas acaba de ter claro por onde andan as fronteiras. O que si ten claro José é que como bo asturiano ten que pagar os seus impostos e ten que facelo en Asturias, no casco urbán do concejo de San Antolín de Ibias, un lugar no que a minería sempre foi unha dura realidade. De feito, levan vivindo dela desde que os romanos comezaron a sacar ouro da terra. Por aquí pasa José de Gregorio como mínimo unha vez ao mes, polo concello para a contribución, polo banco para a pensión. En fin, trámites e papeleo, niso tanto ten San Antolín como Galicia. Sen embargo, outras cousas, como as construccións, por exemplo, xa teñen un aspecto distinto. Pero as persoas somos diferentes? Que paseamos? Pasear hai que pasear. Tamén se quita o frío. Aunque hoy non fai falta, pero algún día virá tamén. Como todo. Vale, vale. Cando viña aí que somos todos parecidos. No idioma cambia, Nalgúnas cousas cambian moito. Se cuadra para pedir uns viños, uns chatos. Aquí para dicir se cuadra dicir uno, dicen ua. Para dicir se cuadra que cousa vas a hacer, que vas faer. A esa lingua que di José é o que os asturianos denominan como a fala. Aquí non lle chaman galego, aínda que os estudosos din que se trata dunha variedade dialectal do galego en Asturias. A José tanto lle ten. El, unha vez que rematou os trámites burocráticos, cruza de novo a fronteira e ven a Galicia para visitar a un amigo, o ferreiro de Louxas, Isidro. E se en Ibias viamos aspectos galegos que teñen os asturianos, agora imos ver que cousas dos asturianos temos os galegos. Para empezar, Isidro non é un ferreiro calquera, é navalleiro. De feito, a poucos kilómetros daqui xa se fan as famosas navallas de Taramundi. Daí que o oficio e a técnica de Isidro están influenciadas polos históricos ferreiros de Taramundi. Pero ollo, porque para José, as mellores navallas son as que fai Isidro, un galego de pura cepa, 100% pura retranca galega. Sí, bien. Esa navalla foi túa. Sí, tú no. A navalla é túa porque me apagache. Onde se foi vete por min. Sí. Esta muller do ferreiro non che hai muller como ela. De día peta no ferro, de noite o ferreiro nela. Que santa é. Pousa, e non lle toque aquela cousa. Ai, xa dos dous. Pousa, xiña, e non lle toque naquela cousiña. Aquí a Filarmónica tuvo unha importancia moi grande. Moitísimos rapaces nos anos 50, 60, 70 tocaron a Filarmónica e reproduciron con ela pois as cántigas da zona e outras cousas tamén. Os pueblos de toda esta zona pois teñen unhas características moi afines, que non son nin totalmente galegos nin totalmente asturianos. Isidro e José marcharon xuntos a tomar algo. Pero agora tendes que adiviñar se esta cantina está en Galicia ou en Asturias. Ollo, tendes 10 segundos para acertar. Clink, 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 a resposta correcta é Galicia. Estamos no concello de Navia de Suarna, concretamente na Tumpiadoira, aínda que recoñecemos que a cousa non era nada fácil de adiviñar. O caso é que a José gusta lle vir tocar aquí, porque lle queda máis preto da casa que calquera outra cantina de Asturias. De feito, este sempre foi un lugar de xuntanza entre galegos e asturianos.
o que foi conformando esa personalidade propia a que se refería Juanjo Fernández, unha forma de ser baseada na irmandade cultural co pouso dos séculos e co son dos bons músicos, veñan do lado que veñan. José o gaiteiro, unha gran persona e un gran profesional. Nin é amiga que sea asturiana como que sea gallego, é igual. A prova é que estamos sempre xuntos, o sea que... Veise que isto que vai quedando sin xente, cando ves un grupín de xente, pois sínteste contento, sea nesta casa, sea noutra casa, sea noutro sitio, oi, dá gusto ver a xente. Esa é a maravilla que temos aquí nesta terra, porque outra cousa non hai. E se nos chega unha ocasión como agora mesmo, pois aproveitámoslo ao máximo. Porque somos gallegos de verdad, sentímola de verdad. Aquí temos dunha de boa que é todo llano, case o pueblo de todo este. Hai algunhas fincas costas, e para baixo, e hai para o outro lado. Pero agora vense traballando todo no llano. O terreno este é propio de Pazagas, porque é un terreno, según dicimos aquí, é un terreno fuerte. E botándolle coito, dá a cosecha. Antes, cando estivemos no concejo de Ibias, José olvidouse de comentarlle algo á alcaldesa, un pequeno detalle en forma de poste de teléfono que lle chantaron no medio en medio da leira. E a alcaldesa é o que hai que lle dicir, que ten que me mandar os chavales os que están empleados na luz, que me veñan sacar o pau, este se pode ser, e que o empleen nos paus esos, para que me deixen a finca libre. Porque non é nada e é moito o que estorba, o pau ese. O do poste é un problema, pero é un problema pequeno comparado cos que tiñan antes na lagúa. Cando a vida era moito máis dura e para poder tocar, José tiña que superar o cansazo das longuísimas xornadas de traballo nas leiras e a incomprensión da familia, porque daquela o primeiro era subsistir e ser gaiteiro era un luxo que malamente se podían permitir. Sendo así, imaxinada de gaiteiros que deberon quedar polo camiño e que tiveron literalmente que deixarse de gaitas. O teu papá creo que non quería que tocaras a gaita. Ai, non, eso sí que non. A gaita, estamos desafiado muitas veces e se rompe a gaita. Xa verás, que é para a gaita non me quito de traballar, hombre. Xa non pintas nada con eso, teis abondo aquí que facer sen andar con esa cousa. Pero é unha tontería que naceu comigo, papá. E non podo remediar. E, bueno, al cabo, nunca me rompeu a gaita, non. Cantos anos estuveches de gaiteiro? Ai, gaiteiro levaba hasta que moriu papá en paz descanse. Despois daquilo tirei con todo. Estaba nunha pulavila en Río de Vangos e así, cando marchei para a pulavila, que xa iba bastante tarde, fóramos debullar castañas polo día. Papá e eu e esta irmá. E Raquel. E Raquel. E despois acabamos de debullar e agarrei e marchei. Cheguei para casa. Escasamente agarrei e marchei hasta casa sen comer, porque comer comía ali tamén. E bueno, sí. E ali tivemos a estar dúas. E antes, así polas 12, deuseme meter na cabeza que tiña novedade na casa. E que había novedade na casa. Non podía xa se acabar a pulavila, pero as dúas deuse por terminado e todos marchamos. Cando cheguei xa papá non falaba. Ti presentíchelo? Cando estabas tocando gaita, tu veches a sensación de que algo pasaba? Sí, algo pasaba. E ás 4 da mañá marchei para Fonsagrada buscar o médico. E veu o médico e xa dixo que non había salvación. E esa foi a última vez que tocaches nunha pulavila? Sí. Nunca máis? Despois nunca máis. Tuve en 32 anos a volver a tocar a gaita.
Quizáis por un sentimento de culpa ou simplemente por pena, José pousou a gaita, pero despois de tanto tempo sen tocar tras a morte do pai, conseguiu algo que nin el chegara a imaginar. Grazas ao apoio do seu amigo Juanjo Fernández gravou un disco e xa podedes entender que para ele é un enorme orgullo. Porque non foi fácil volver, houbo que desentumecer os dedos, perfeccionar as pezas e pasar moitas tardes de ensaio na cociña. Pero agora o disco é admirado e valorado tamén por outros grandes gaiteiros como Carlos Núñez. Por iso, José de Gregorio hoxe en día é un home co peito cheo, que tivo que renunciar a algúns soños, pero que agora volve a sentirse como que sempre foi un auténtico gaiteiro. Se me volvera novo, eu que non me gastaría. Nin a irmá tampouco. Pero claro, tuvemos os papás, tuvemos os abuelos e os outros irmãos que ten en Buenos Aires. É claro, non íamos a deixar os papás solos. Para que che serviu a ti a gaita? A gaita nunca me serviu, para ganar moitas veces unha peseta, outras veces cuando viña sin nada, e moitas veces na casa pasaba un pouco do tempo. Outras veces que ainda non estaba na casa as cuadras, xa había por aí un rebaño de chavalúas esperando a ver cando chegaba. Xa me estaban esperando. É que os gaiteiros sempre tiveron moito éxito, sin embargo, ti quedaste solteiro. Pois a é verdad. E iso como foi? Porque guapo eres, con os ollos moi bonitos. De guapo nunca fun para ser agora, de vello, pero nunca deixaría, non é porque tivese escuadrón as amistades con varias chicas, pero como tiñamos de coche a idea de marchar para Buenos Aires, ali mulleres tamén había de haber. Tiñas na cabeza marchar en todo Sí, momento. sí, hora de marchar todo. Pero a Buenos Aires. E foi a forma de quedar solteiro. E non te vas a animar a ir? Agora non sei. Agora cambia moito. Polo medo do avión non deixo de salir mañá mesmo. E que botas de menos, José? Que cousas cambiarías na túa vida que non conseguiches facer aparte de ir a Buenos Aires? Botaches de menos, por exemplo, non terte casado, non ter fillos? Sí, de agora do último sí. De primeiro non, pero agora do último sí. Porque eu non fui un ignorante, porque eu non traguiría unha chica. Porque daquela, cando eu era mozo, había chicas en todos os sitios. Non deixaría. Pero, claro, como tiña esa idea, nunca tuliei de ser casado. Iso é a única cousa que cambiarías. Sí. E ir a Buenos Aires. Sí. Pero ir a Buenos Aires non podes cambiar. E o de casarte tamén, ollo, José? Casado agora non, porque... Por que non? Agora vai un vello, non é cousa. Xa vistes que a maior parte do programa de hoxe estivo grabado en Asturias. José de Gregorio non é galego e non vive en Galicia, pero construiu a súa patria en torno á gaita. Case sen sabelo hai moitos anos, José comezou unha cruzada, fixo un escudo de buxo e unha coraza de notas e pelexou contra o frío, contra a soidade e contra a incomprensión. Así que agora, despois de tanto tempo, non hai fronteira nin administración o suficientemente forte como para impedirlle a este asturiano de 75 anos, doce, tímido e de mirada triste, ser un dos nosos auténticos tesouros musicais, un gaiteiro, sen máis.
Ola a todos, xa sabedes que os da Lalá de vez en cando gustarnos afastarnos do mundanal ruido para chegarnos a sitios onde a vida transcorre máis en paz. Sitios como este. Estamos na Lagúa, en Asturias, aínda que aquí nada é completamente asturiano, nin nada é completamente galego. Nótase na lingua, na paisaxe, na arquitectura e, por suposto, na música. Hoxe queremos presentarvos a un home que percorreu as festas e polaviras de toda esta zona, tanto as galegas como as asturianas. Chámase José de Gregorio, ten 75 anos, dixéronnos que era tímido, sobrio. O vento do sur é desta parte. Que lle custa abrirse cando non ten moita confianza, pero nós imos intentar, porque queremos que José nos fale da vida, do vento, do frío aquí, dos invernos, de como eran aquelas festas, que nos fale da aboa María e de mamá Elvira que lle enseñaban romances cando ele era un neno pequeno, e por suposto queremos que José de Gregorio nos toque a gaita, porque ten un xeito moi peculiar de tocar entre Galicia e Asturias, unha vez máis. Estamos a piques de empezar, imos buscar a José e xa estamos todos, quedades? Seguro que algunha vez vos preguntaron iso de a quen queres máis, a teu pai ou a tua nai? Pero, amiguiño, iso ten difícil resposta. Un libra no seu interior unha loita infinita entre dous cariños, entre dúas forzas tan poderosas que por moito que pelexemos, nunca acabamos de ter a resposta correcta. Pois iso mesmo ocorre ao protagonista de hoxe. Mirade, estamos no Principado de Asturias, pero só a 400 metros de Galicia. É dicir que estamos en riba dunha desas liñas dos mapas, na fronteira. Por iso aquí na Lagúa a vida transcorre entre dúas forzas. As pensións veñen de Asturias, pero o panadeiro ven da Fonsagrada. A contribución pagas en castelán, pero as cantigas en galego. E aquí viviu toda a vida José de Gregorio, gaiteiro formado nas festas entre galegos e asturianos. Nin tocan aberto nin empechado, sabe tonadas asturianas e romances galegos. Por iso, cando lle preguntan cal é a súa patria, rise e dubida antes de contestar, porque para el ter que decidirse por Galicia ou Asturias é como preguntar aquelo de a quen queres máis, a teu pai ou a tua nai. Vou a Asturias, cando vamos a illas, todo igual. Se vou a Galicia ou vamos a Lugo, como sepan que estou por aí e saben que toco a gaita, mira, a gaita é o deles. Pero o último é igual uns que outros. Somos todos parecidos. Gallegos e asturianos, primos e hermanos.